Isto para aquí. Me voy a... Sí, vou falar do que xa explicou da ponte de Baristo. Bien. Nas por partes, sí. Todo lle dá. Xa o conoce. Ferrax. Tanto do mesmo. Eh, Ce n'è uno Facebook per la tanto do mesmo. Acaba de facer sobre isto da ponte, a parte das explicacións que vostede dou por dúas partes dos temas, mañán que viernes. Home, eu lle pediría unha copia dese informe. Informe para poder situarme un pouco máis. Acaba de dicir, xa dito no día de onte, me parece, estamos en conversas con outras administracións para poder levar a cabo estas sustitucións. Hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións planificadas de maneira significativa. Bien, nos dixo que hai que relatar o proxecto e pedir permiso de devolución. Sí. Eu me pregunto, de quen é a ponte? Pois De quen é a mire, ponte? Perdón, alcaldesa. vale. Perdón, dicir, a información que se ten, sal, que aparezca un convenio que obligue ao Concello a facer aquí ou facer acolá ou tal, salvo. Puente peatonal, Ponte do Aristo, conocemos, une o Porto e o Paseo Marítimo do Esteiro, zona de playa, ben. Su gestión, mantenimiento e titularidade dependen principalmente de dúas administracións autonómicas. Portos de Galicia, dependente da Consellería do Mar, etc., e o Servicio Provincial de Costas, dependente da Dirección Xeral de Costas, etc. E usted prácticamente se tira á piscina, temos que pedir permiso de demolición, temos que pedir tal, cando, digamos que ten dous agentes administrativos inmediatos que están por encima, entende? Están por encima do que o Concello poda ordenar acerca da ponte. Que hai que pechar? Pois hai que pechala, ten que facer o Concello. O Concello. Pero, no que é a parte que hai que pedir demolición, hai que mirar acontecer, incluso usted chega a manifestar que hai que facer, estamos en conversa tal, pero en realidade é que resulta un atranco importante no programa de goberno. Son varias as zonas nas que contamos con mantenimento e hai que facer unha sustitución total lastrando as inversións públicas, etc. Pero explíqueme de alguma maneira. Non son responsables tanto un como o outro. Ten que facerse cargo o Concello mire, demolición, unha cousa e outra. Ter que asumir o coste. mire, esa publicación que vostede saca foi o meu Facebook hoxe. Esa publicación que vostede comenta sobre o que puxen eu onte, ao compartir a publicación, facía referencia tanto á Ponte de Baristo como á Ponte de Louro. Bueno, a Pasarela de Louro, perdón. Sobre a Pasarela de Louro, xa que, porque falolle porque esa publicación fai referencia ás dúas cousas. Sobre a Pasarela de Louro, nos primeiro que fixemos foi dicir, isto é de Costas, vamos yo mandar a Costas. De feito, houbo reclamacións patrimoniais que nós lle mandamos a Costas e Costas debeunas de asumir. Non nos protestaron, non sabemos que foi o que contestaron. Pero un día facendo limpeza no despacho, atopeime con unha acta que non estaba no expediente no que debía estar, que era acta de entrega, un papel de rexistro, que estaba un papel que era acta de entrega de toda a pasarela de Louro, donde dicía que era responsabilidade do Concello. Ali quedara nun feixe de papeles, non sei se da anterior da alcaldesa ou da anterior, pero ali estaba o papel, non estaba no expediente no que debía estar. De feito, nós estábamos convencidísimos de que era Costas que non tiña que facer. Ben, eu digo que estamos en conversas con outras administracións, porque dende o primeiro momento eu chamei a demarcación de Costas para ver como había que facer. Solicitamos dende o Concello
o seu arranxo e a contestación de Costas foi en base á acta de entrega de tal data, esta pasarela é responsabilidade do Concello. Entón, a pasarela, en diferencia a de Louro, a pasarela é responsabilidade do Concello. Digo a verdade, en canto surxiu isto, a min a responsabilidade pídeme pechala. Porque pasa unha cousa, a xente ao final non se para en dicir se é responsabilidade de Costas, da Xunta, si de que a administración máis cercana ao Concello. Dicía un alcalde que eso non é de mi incumbencia, pero me incumbe, porque ao final aquí, sexa dunha administración ou doutra, caennos todas. Entón, sabe o que ocorre si Costa retira a ponte e non a repón? Que as culpas levo a seu, por moito que non sexa a miña responsabilidade. Entón, eu teño a responsabilidade de pechalo para que non caia ninguén, porque ademais, bueno, no noso término municipal non podemos permitir que ocorra isto, pero é que ademais, bueno, sabemos que as dilixencias non sempre son as mellores. De todas formas, como ese papel en concreto nós non o tiñamos, pídolle, como xa lle fixen de outras veces, se non lo pode facer chegar, que revisaremos o expediente, porque asegúrolle que si pode, bueno, buscaremos o expediente, porque aquí bucear no arquivo hai veces que é toda unha odisea, aparecen papeles por todos lados, había a mala costumbre de pedir documentación e non devolvela ao arquivo. Entón, así están as cousas. Eu pídolle que si nos pode dar copia desa folla, porque asegúrolle que si é responsabilidade de Costas. Teñen malí mañán o mellor non me dan a volta, pero pasado petando. Pois pasado sábado. Pois se hai que ir en sábado, vais en sábado. Non, eu, por desgracia, traballo de domingo a domingo. Bueno, a ver, Pero terémolo en conta, continuo. señora Gualda. Este papel que non acabo de ler non ten nada que ver con ningún papel do Concello. Nada, nada. Collo o ordenador, pregunto ao Google, a ver, que é a Ponte de Baristo? Pipín, é o que me escribe. Pero non dixen en ningún momento que fora do Concello. Non teño problema ningún. Problema ningún de ningún tipo. Pois entón, se é de Eu lle Google, rogo, tamén o buscamos. e son eu quen lle roga concretamente o plantexado sobre a Ponte de Baristo que se busque convenio se o hai, ou entrega se hai, para confirmar se é responsabilidade de reposición, unha cousa e outra, corresponde ao Concello ou corresponde a Portos de Galicia ou Servicio Provincial de Costa. De todas, o Concello ten que facer o posible por sacarse podo chamar marrón, sacar este marrón económico de encima. Vamos, estamos falando de palabras moi, pero moi maiores. Con todo, por encima de todo, a seguridade de propios e alleos que se poda amañar o máis pronto posible. Continúo.